tal, señoras e señores? Benvidos ao A Voltas co Prato. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Son as 6:30 da tarde, chegou o momento da cociña en directo. Ainda non nos seguides? Moi mal. @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que nos enviades todas as tardes, todos os días do ano, e que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso para eles. Como estamos? Estamos ben. Veño enérxico hoxe. Xa te vexo xa. Sí, con ganas de facer exercicio, facer deporte. Non sei por qué. Eso hai que facelo durante o día, non a esta hora. Bueno, cada un fai no cando pode. Ti podes todo o día menos a esta hora. Vale. Estefanía, creo que ven con forza hoxe. Sí. Por qué? Porque sí, porque é un día... Hai tempo que non veño, Xa. tiña ganas de verte, a ti, a Xulio. Que bonito. Botábamos de menos. A min. A Xulio, Os dous. porque No, che coincide. por ese porque che orden, coincide. por ese orden. A min e a Xulio, por ese orden. Bueno, señoras e señores, non nos entretemos máis. Imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Dolores de Pontecesures. Hola, son Lola, de Cesures. Vou vos explicar como preparo eu a lamprea bordalesa, estilo Lola. A lamprea hai que limpiala con agua quente, despois é aproveitarlle a sangre, pico allo, cebola e perejil, mezclo un pouquiño sanso, un pouco coñac e o aceite de oliva. Pois fago unha salsa, poño a lamprea na tarteira, boto a salsa esa toda por encima, boto o viño tinto e despois leva un pouquiño de pimenta blanca e unha pouquiña noz moscada. Poñelo ao lume, fuego lento, 45, si é moi grande ou está dura, unha hora. Que está buenísimo, e eso ya saben todos. Ai, Lola Loliña chegou cunha receita clásica, mítica, histórica de Galicia, que é a lamprea, neste caso estilo Lola, pero a lamprea bordalesa, que é algo mitiquísimo. Pero hoxe, por ampliar un pouco máis, vamos falar dos peixes de ida e volta, non? Poucos peixes que van ao mar, van ao río, van ao mar, ao río, ao mar e ao río. Van, viaxen. Bueno, tantas veces non. Tantas veces non. Pero sí. Como é? Viven no mar e despois van ao río a morrer. Normalmente nacen no río, Nacen no van río, ao mar, claro, sí. porque despois volven ao río a desovar, A desovar e a morrer. Por eso. Vale. Entón, como están aí os ovos, nacen no río e volven ao mar. Despois fan río, mar, río. Eso, Xa está, vale, río, mar, río. Bueno, non son biólogo, pero algo así. Apuntaría a que sí, non? Todo apunta a que sí. Non sei se se van a atrever a facer a lamprea, que é complicada de cociñar. Xulio? Lamprea. Lamprea, Pasa a palabra. Pasa a palabra. Se vas facer lamprea, pero fixéchela algunha vez? Sí. Ah, vale. Non tantas veces seguro como Lola, pero Xa. sí. Vale, Sí. entón vas de... 7 8 veces, non máis. Vale, vas de aventureiro de ousado. Estefanía, que vai facer? Pois eu tamén vou facer un peixe deses que nacen no río, van ao mar E e volven. volven ao río, que é o salmón. Ah, vale, non vai facer lamprea, vai facer salmón, que a min encanta o salmón, De feito, lamprea? a lamprea, bueno, depende do día. Depende do día, ten que estar moi ben feita. A ver, hoxe. Ten que estar moi ben feita, A Despois presión é para para ti. probar e dillo A presión é para Xulio Mato. Bueno, cociñamos lamprea e salmón, peixes de ida e volta, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos a hablar. Bueno. Pues vamos allá. Xulio. Qué presión, porque Lola, Xulio Mato. que sepas que estive falando con ela aí un pouco, Ajá. é unha super experta en lamprea. En serio? O que me mete máis presión aínda. Xa. A lamprea, ademais, é curioso porque é un animal, non é un peixe como tal. É un animal moi cotizado, é caro comer lamprea, Sí. É un animal cotizado e hoxe vámoslo cociñar porque sí. Porque estamos de día de festa e gusta. Sabes que é prehistórico, non? É prehistórico, sí, é un dos... Eu penso que é un dos animais que máis anos leva na Terra. Que Sí. sigue existindo, evidentemente, que non se extinguiu. Así que... Pois sí. E témolo aquí en Galicia, Animal Hombre, prehistórico. ademais somos os que mellor o facemos. Ajá. Pois mira, un sofritiño. Antes de primeiro. nada, déxeme dicir, se hai xente que lle gusta a lamprea, que aproveite, porque eu creo que remata a temporada agora en abril. Termina ahora cando está acucada a lamprea. A cucada, que quere dicir Sí. a cucada? Cando a Que cuca, que feita, claro, que bonita. está acucada cando lle falta o rabo, porque ya come a nutria. Como que a nutria? E agora a finales de abril. Sí, despois que te explique Lola, que o explica super bonito. Ah, vale. Entón, que Sí. remata agora a temporada, así que aproveitale Sí, ahora a finales deste mes. Vale, Bueno, vale. mira, da lamprea é como o porco. Aproveitase todo, vale? Exactamente igual. Todo primos. menos unha pequena parte que che vou explicar agora. Vale. Mira, aí tes nesta bandexiña, Ajá. Ah, esos son os dentes. esta é a boca. A boca, sí. lóxicamente, non nos sirve para nada, descartada. Vale. O fígado normalmente utilízase, pero este, como ves, ten un color verde, que non Sí. é que este nin estropeada ni nada. Quere decir que leva moito tempo en agua doce. Ah, o sea, que leva no río moito tempo. Cando leva non? moito tempo no río, queda así verde. Entón non nos vamos a arriscar
non vai a ser que nos amargue o sabor. O sabor. Porque pode quedar máis amargo, non? Eso é. E despois, rodeando a boca, que isto iría así, rodeando a boca temos esta outra parte que é a fel, que chaman a fel, que é como un pico, ves? Sí. Todo isto hai que quitarlo tamén, porque senón é o que nos vai amargar o De todo o sabor. guiso. Eso é. Vale, eu entendo que a túa lamprea, polo que vexo o sangue aí, vai ser lamprea a bordalesa. Lamprea a bordalesa, bueno, un pouco, Atípica. voulle dar un toquiño, porque lle vou botar un poquinho de chocolate tamén. Chocolate. Sí, un poquinho de chocolate amargo para, bueno, porque me dá gana. Teño a impresión, teño a impresión, e isto non é broma, de que o escoitei algunha vez, que hai xente que fai Sí. iso de botarlle chocolate A ver, a lamprea. un poquinho de chocolate, un poquinho de Samson tamén, como di... De Samson, como di a Samson. convidada. Por qué? Porque desa maneira vamos a quitar un pouco da forza que trae o propio animal, que é un animal de sabor moi forte, entón vamos a quitar un poquinho de forza con un poquinho de viño doce. Moi ben. Entón, mira, vamos a pochar un poquinho de allo e cebola, e despois xa vamos pasar directamente, hai que enfría a lamprea tamén, vale? Hai que primeiro a pasa por fariña e despois eso axuda a ligar a salsa. Non Como que neste caso- enfríe? Dixeches enfriar? Que afríe, Que afríe. Que afríe, Dixi que claro, enfríe. pasa, Como vas a pasa estes enfriar? toriños por fariña. Mira, aquí están as ovas, ves? Vale, eso é o que solta no río. Claro, e aquí salen as lampreitas pequenitas. As lampreitas pequenas? Claro. As mini lampreas? E aquí temos o que parece sangue, é sangue con viño xa, para que non nos calle. Vale. Vale, o sea que hai que poñer, importante, Hai que poñer poñer un viño poquinho de para que viño non ou un caia. poquinho de auga para que non se pegue o sangue cando desangramos, que non se nos pegue a pota ou a tarteira. Perfecto, pois deixamos a Xulio Mato traballando coa súa lamprea bordalesa. Imos ver o salmón de Estefanía. Estefanía, que? Pois eu aquí, para o salmón vou... Pois eu aquí, Pois eu aquí, como podes ver, Sí. vou facer un guisiño co salmón. E para o guisiño, pois vou a rehogar unhas verduriñas. Vale, moi ben. Neste caso vou a usar cebola, pemento verde e allo. Sabes que estou pensando? Que xa que ti fas algo que non propoñía a convidada, chamámola, Sí. a ver que lle parece. Vale. Vale, pois imos chamar a convidada de hoxe que traía unha receita espectacular. Que veña, por favor, Lola de Pontecesuris. Un aplauso para ela. Hola, Lola. Hola. Vente por aquí comigo. A ver o que arriscamos hoxe, eh? A ver o que arriscamos. Como estás? Arriscar, Como estás? Cunha vella e un rapaz novo. Arriscas ti cunha vella e ti un rapaz novo, eh? Que gran frase me acaba de dicir Lola. Igual non nos coitastes, pero foi moi boa frase. Vete comigo, Lola. Vamos aquí con Estefanía, porque Estefanía non che fixo caso. No, E en vez de facer lamprea, dixo, pois eu vou facer salmón. bueno, Que che parece? boa idea. Boa idea tamén? Sí. Home, pode estar, pode che Os gustar. dous son do río. Os dous son de río, aí son está. de río, sí. Chamámoslle peixes de ida e volta. Sí, sí. Non? É que son. Son de ida e volta. Pois contalle, Estefanía. Pois eu o salmón vou facer un guisiño. E para o guisiño, bueno, pois fagolle unha base de cebola, pemento, allo e voulle botar tamén tomate e loureiro. Perfecto. Pero bueno, primeiro, gusta o salmón, A mí sí. sí? É que se ora Lola Claro. di que lle gusta a lamprea e non lle gusta o salmón, Sí. xa Gustan máis dúas cousas. Mais o salmón ou a lamprea. máis a lamprea. Porque ti eres experta da lamprea. Bueno, Eres Sí. experta. Bueno. Cantas lampreas farías na túa vida? Xa non te acordas? tantos como pelos teño na cabeza. Leva 51 anos facendo lamprea. Levas 51 Entonces anos eu creo que fixo máis lamprea que... Mi má, pois ao mellor máis lampreas fixaches que pelos tes. Eu creo que Pode tamén. ser. Teño moitos, Bueno. Sí, sí. É moi exixente, Lola, veremos que pasa, Pois vamos te deixar aquí facendo no salmón e imos marchar ver como vai a lamprea de Xulio e a ver que directrices dá a Lola. Vamos alá. Veña, Lola, vamos ver a Xulio. Arrímate aí adiante, e quero que lle mires, Bueno, isto é moita presión para min, quero que lle mires Pero bueno. cada cousa que fai, Lola? Mira, aquí teño... Eu o non meu so- como a nadie, O meu, xo sei. Ai, a lamprea cómelo. Sí, Este é o meu moi sofri- ben. o meu sofritiño de allo e cebola, vale? Entón, agora vou ir botando os toriños de lamprea, que como ves, a pele está limpiña, Sí. porque Lola trouxe unha limpa xa. Ah, Esta hai que metela en auga moi quente. para aí. Paramos un momento. Resulta que Lola trouxo a lamprea de Xulio. Claro. E xa lle trouxo preparada. No, trouxe unha limpa. Se trouxo limpo, trouxo preparada. Trouxe unha limpa sin limo. Isto ven coberto dun limo. Bueno, isto non, Xulio, non pode ser. Eu, como xuiz imparcial deste programa, Parcial. teño que dicir que isto non pode ser. Bueno, ti Bueno, queres... tamén o salmón ben limpio. Vale. Moi ben, Lola. Se o dixo Lola, aí quedamos, Claro. aí quedamos. Se o Entón dixo digo, Lola. Moi ben. digo que hai que pasalo Algo por agua, teño que ter por agua de bo, bastante ¿no? quente Ajá. para que o limo calle e despois cun cuchiño raspalo para que quede deste color tan bonito. Vale. ves?
Es buratiños que se ven por aí, que igual está vendo a xente na casa, é por onde respira, non? Son as branquias, efectivamente. Que maravilla. Eu sempre llas quitaba, pero Lola díxome que é un bocado exquisito, entón, hoxe deixellas. O que? A branquia. A branquias? Si, eu sempre lla quitaba. Vale. Vale, entón temos allo, cebola, aceite de oliva e a lamprea, vale? Moi ben. Entón agora vamos a empezar a botar. Lola, chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas receitas que ti que che pode gustar máis do que estás vendo. A ver, é unha pregunta un pouco daquela maneira porque eres experta da lamprea. Pero bueno, tesmo que dicir. A ver, as dúas están ben. Sí, Tamén as dúas. Pero a miña debilidade é o que é. é a lamprea. É a lamprea. Non te cases despois de 51 anos comendo. No. Pásache como a min co churrasco. Cada paso moito máis. Cada un anda ao seu. Bueno, pois, Lola, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes naquela cadeira de Moi ali, despois ben. chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Lola de Pontecesures, que é maravillosa. E ademais de vir ao programa, trouxo a lamprea que está cociñando Xulio, así que merece xusto. todo o noso respeto. Escoita. Imos a Arbo. Bueno, e que? La vende de Cesures. María de Arbo, que tal? Boa tarde. Hola, María. María. Hola, buenas tardes. Ti eres experta tamén, non, na lamprea? Sí. Cantos anos levas cociñando lamprea? Moitos. Moitos que quer dicir, que non te acordas da primeira? Sí, hombre, claro, como claro. Ah, bueno. Eu agora mesmo teño 74 anos e empecé a preparala aos 20 e pouco. Como? Os 20 e poucos. 50 anos facendo lamprea? Sí. Vale, entón, como voz autorizada, tesme que dicir que tal está facendo Xulia a receita. Bueno, aí hai uns detalles que eu, por exemplo, non o fago así. Ah, sí? Contame, María, que quero saber iso, contame. Eu tamén, María. A ver, Mira, eu a lamprea así, se limpia como a tiña el, Ajá. a cebola está moi ben, o allo tamén, eu non lle boto viño pa lamprea pa nada, non a poño así como a poño el directamente no rostrillo da cebola. Frita la primeiro, verdad? No. Ah, No. A lamprea fresca non se pode sentir. Ui, María. A lamprea? María, espera. Isto dá pa moito. A ver, como falla lá? Mira, no, isto dá pa moito. María, eu quero que veñas un día aquí ao programa e que lle des unha clase. Claro. Que che parece? Non hai problema ningún. Xa está, queda firmado. Ves un día por aquí a darlle unha clase, vale? Eu xa estive aí, non quen anda aí, Pois ves a voltas co prato tamén, e xa está. Vale? Non hai problema. Veña, un bico grande. María, chao. Outro pa ti, cañata. Hasta loguiño. Chao. Falando, que pasou? Que ao final non supemos como falla lá. Pero xa vai vir, non te preocupes. Vai vir contarnos como fai. Ti tranquiliño vai intentando facer como sabes, vale? Veña, vamos a contar a Galicia porque sabemos moitas cousas da lamprea que ti non sabes, Xulio. Así que vamos contarlle a Galicia. A lamprea é un deses bechos que vive entre o río e o mar. Igual que o salmón ou que as anguías, pero eu non lle chamo peixe porque realmente non o é. Esta criatura prehistórica leva con nós 500 millóns de anos. E por iso é tan diferente, digamos. A súa pel é lisa, sen escamas, e respira polos pequenos buratos que hai no seu lateral. Ademais, a súa boca tan chea de dentes funciona como unha ventosa, o que lle permite alimentarse do sangue das súas presas. Aquí en Galicia, gústanos pescalas desde sempre no río Sulla, Tea ou o Miño. As pesqueiras, por certo, estas curiosas estruturas que vedes, serven para colocar as nasas ou os bituróns, que é como se chaman, e nela quedan atrapadas as lampreas cando van nadando río arriba. E ollo, que moitas delas son dos tempos dos romanos, as estruturas estas. E só no Miño hai máis de 400. Atención, porque hoxe remata, ou estes días remata a temporada, e podémolo celebrar facendo unha festa. Donde? Pois en Arbo. Mañá empeza a edición número 63. Se podedes, ide por ali, e se non, pois cociñade a proposta de Xulio ou a de Estefanía, que tamén é un peixe de ida e volta, neste caso salmón. Vamos ver como lle vai. Trabucache te pareceu a min. Pareceu cho ti. Pareceu cho ti. Era por confirmar. Confirmaches ben aí. Como se pon, Claro, dinlle que a súa receita non está tan ben como el pensaba, e xa se cabrea. A ver, é que o reto de Xulio non é un reto fácil. Pois pa que se mete? Porque, bueno, gusta experimentar. Nunca che dixeron iso de manolete. Se non sabes torear, Pa que te metes?
Pa que te metes, Xulio, pa que te Xulio? metes? Pa que te Porque- metes? Non, eu fixen lampreo 6, 7 Porque- veces na miña vida. Bueno, pois a octava non che vai salir ben. Como ben sabrás, Oh, sí. cañotas, o salmón é un peixe moito máis asequible. Moito máis asequible. E accesible. Accesible, máis sinxelo de cociñar, non? Eu non sei, Xulio, onde vai a comprar a lamprea. Non, que lle trouxo Lola. Collo no toxa. claro. Que lle trouxo Lola. Isto está xa... Aquí está todo peixe vendido. Ah, está todo peixe vendido. Bueno, pero si queremos facer unha lamprea na casa, a ver, para mercar... Lola fainas por encarga tamén. Aí tamén. Sí. Seguro que lle encargache hasta a receta. No. Bueno, contanos como vas co salmón, Fanny. Pois ben, aquí teño as verduriñas que xa están rehogadiñas e agora vou engadir o que é o tomate Vale. e xa vou a engadirlle as patacas. Buah, recende moi ben, Sí, sí, Porque tira moi ben. realmente o salmón engádese ao final da cocción. Porque se fai rápido. Faise moi rápido e non queremos que nos quede seco. Vale. Entón, a este guisiño, agora que xa lle engadín o tomate, vou mollar con viño. Pero a túa Dime. receita, o sea, o nome oficial que é salmón con verduras? É con marmitaco. Marmitaco. Marmitaco, aparte de Marmitaco. facelo de bonito, Vale, que sona ben, igual verdad? é o máis... Marmitaco. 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 Sí, sona ben. Sona mellor que lamprea. Moito millón. Bordalesa. Perdona, bordalesa. Lamprea bordalesa. No, Sona pero moito marmitaco mellor. sona moi ben. É verdade, é certo, é certo. A ver, o marmitaco máis tradicional é o que solemos normalmente ver nas receitas é con bonito. Claro. Pero tamén se fai con salmón. Moi ben. Entón, agora botache un pouco de pemento doce, non? Pemento doce e pemento picante. Ah, para os darlle, sí, os dous, para darlle un toquiño aí chispeante. Vale? Ai, que ben, Isto recendo. sí. Vale, vale, Botei vale. o viño e agora vou deixar que faga aí uns minutiños de chup-chup e xa lle boto a pataca e o caldo de peixe. Unha dúbida que teño. Dime. O salmón faise polo lado das escamas ou non? Cando faz, por exemplo, a A plancha. plancha. As escamas é mellor quitarllas. Cando faz a plancha. Bueno, si, as escamas sí, pero refírome polo lado da pel. Dios, como está, Xulia, Iba a decir, polo lado da pel, Polo lado da pel ou por outro lado? polo lado da pel moito mellor. Vale. Moito Anotado, mellor. porque eu non controlo moito. Vamos ver como vai a lamprea de Xulia. Pois aí vai. Chup, chup, chup. Ves? Chup, chup, chup. A lamprea ten que ir chup, Mira, chup, mira chup. como vai chup chup a lamprea. Mira a lamprea. Mira cómo vai chup, chup, chup. Soy eterno y lo estoy pasando bien. Soy moriro. Vale. Vale, hombre. É que ese é de Pajares. Sí, É bueno. un temazo. Vampiro Yeye de Pajares. É un temazo de pajares, É un non? temazo. Outro temazo de pajares. Outro temazo de pajares. Bueno, mira, eu teño aquí un poquinho de aceite e un poquinho de allo. E aquí teño un arroz de grao largo Ajá. que xa cocín prácticamente de todo. Que se serve, de feito serve, senón con arroz. Sérvese a con lamprea. arroz, sí, chamanlle arroz pilaf. Entón, para que sexa pilaf, é bueno saltear. Bueno saltear un pouquiño, vale? Vale. Entón, Porque aquí- pilaf que é salteado. Claro, É así como un salteadín. pilaf é un salteado con allo, ceboliña, tal, pero vámolo. Vale. Xa que estou aquí contigo, creo que podemos saltar ou lanzar, máis ben, a pregunta de concurso. Como se chama a receita que fai hoxe Xulio Lampreas Mato? Que digo, lamprea a ou Non, todo. bordalesa? Non, lamprea a bordalesa. Lamprea a bordalesa. É así, non? 664-483-419. Chamade a voltas co prato, a resposta é... Lamprea a bordalesa. Ali. Envía a luz No, aquí. ali. ¿Dónde? Ali. Lamprea a bordalesa. Aí está. Moi ben. Un vampiro mariño. Sí. É un vampiro, Chaman yo vampiro do río, pero que eso tamén mo explicou Lola. No río non come. Ah, no? No, come río no mar, só o río vai desovar e morrer. Eso é. Bueno, Lola... Dixen ben, Lola. Dixo ben, Lola? Sí, no río non come. Sí, o río non vai comer pa nada. No. O único que fai é ir desovar ou nacer, máis ben. No, claro, sí. Nace, desova e morre. Sí. Tamén subir ao río Paeso. Claro. Bueno, para que No. comamos nós? Subir ao río Paeso, non sei, é un pouco... É mellor non ir, verdad? É mellor non ir. Como é que está no mar. Moi Bueno, ben. pues nada, vou salteando isto e aquí teño un poquinho de aceite e vou fritir un poquinho de pan, que é outra dos acompañamientos. Ese é un acompañamento teu Eso persoal. é. No, é un Ou é acompañamento así? que se É así? come ca lamprea tamén. Non sabía. Que chaman os picatostes, pero bueno, vamos a facer así un poquinho alargados por un tema, ese sí que é por un tema meu. Xa que normalmente a lamprea bordalesa é con... Vai cunha arroz e cunhas rebanadiñas de pan. De pan fritido. Non? Eso é. Moi ben. Pois creo que imos ata San Amaro. Ali está María xogando por 50 euros. María, boa tarde. Hola, boas tardes, sonotas, que tal? Que tal, como estás? De mirando para vos como cociñades. Así me... Bueno, eu cociñar non cociño moito, pero bueno, falo. Tú comes. Eu como, estou aquí falando, así que paso a tarde. Cando te dan.
María, gusta a lamprea ou non? No, non é moito, non. Bueno. Pois seguinte chamada. Espera, María, e o salmón? Bueno, un pouco máis. Pero a lamprea non vos... Sabes a que lle gusta a lamprea ao meu marido? Jústalle. Pois Sí. pásanos con él, que vai concursar él. A ver, María, por 50 euriños, para ti ou para o teu marido, como queiras. Como se chama a receita que fai o Xulio? Sí, lamprea bordalesa. 50 euros que marchan para San Amaro. Moi ben, María. Moi ben. Oye, se non che gusta a lamprea non pasa nada, pero podes vir outro día con outra receita. Vale, moitas gracias. Veña, un bico grande. Moitas gracias, señora. Chao, hasta loguiño. Vani, como vas? Moi ben. Sí? Acabo de botar aí o salmón. Ah, xa estás aquí? Sí. O salmón, o que che dicía, temos a... Quero ver a pota. Quero ver a pota de Fani, eu son así. Aí está a pota de Fani. Mira, que potaza. Ten que estar cocidiña Que patata. estilazo, que color, Que color. Sí. Arrecende ben, verdad? Arrecende moi ben. Sí. E agora vamos a deixar que faga o chup-chup un pouco máis suave, que non ferva. E canto tempo, unha vez que botas, vin que acabas de botar agora mesmo, o salmón, canto tempo ten que botar, máis ou menos? Nada, un par de minutiños, 3 como moito. Canto? 2, 3? Dous. Por douche 2, mentre vou falar co E público. un de repouso. Vale, 2, 3. 2, 3. A ver que lle parece a Lola todo o que estamos facendo hoxe. A ver se cambiou de idea, ou non. Un aplauso para o público que temos hoxe no Voltas co Prato. Un aplauso para vos. Dolores se llamaba Lola. ¿Qué tal, Lola? Dolores Lolita, Lola. Dolores Lolita Lola. ¿Cómo está, Lola? Eu ben. Ben. Estaba alucinando con que receita, porque eu pensei que a lamprea bordalesa era feita na súa sangue, pero non sabía que tamén se lle poñía o arroz e os picatostes. Eso é de sempre. De sempre. Sí. De sempre. Un Pontecesures. Tamén se lle bota incorporado, pero Sí. o típico é co arroz en blanco e as picatostes. Eu teño unha pregunta para ti, porque a ti que che gusta tanto e que levas tantos anos facendo, por que é unha comida que ou che gusta ou non che gusta? Porque non é nin carne, nin é pescado. Ah, e ti crees que é por Que iso? non sabe nin a carne, nin a pescado. Esa era extraterrestre. Pois, sabe Dios. Como ten tantos anos, É verdad. madre mía. É verdad, leva máis anos aquí que a nós, Sí. Algo farían para Bastantes sobrevivir, máis. Algo farían para sobrevivir. Eu non, porque eu levo moitos anos aquí. Bueno, Eu levo, vamos, toda a vida. eu non levo pouquinho. Ti levas pouquiños. Bueno, pois nada, cando chegues á miña edad xa vas notar que... Sí. Sí, que todo vai ben. Que me dera. Bueno, Lola, vouche pedir que E veñas... sabendo que sei, Sabendo que sabes agora, verdad? E Sabendo que facendo sei. as lampreas que fixeches. Tamén. Aí está. Tamén. Vamos levantar a Lola e chegou o momento de probar, vale? Bueno, Veña, un vamos aplauso allá. para Lola, vamos alá, Lola, arriba. Vamos con Xulio. Vamos con Xulio. A ver, Xulio, que agora venche... Ahora venme a min A xefa... Paco Carrebaixas. A xefa das lampreas. Pasaron os nervios. Pasaron os nervios, dixe. Ando aí. Bueno, Anda aí. Bueno, vas... un poquinho de arroz, Moi ben. un Empratar picatoste aí. de pan. E vamos a poñer aquí uns trociños. Como ves de textura, Lola, así, desde fora? bueno, Ui. Bueno. é a primeira vez que vou probar con chocolate, pero antes. Ai, nunca probares? No. Bueno, Pois eu creo que eu que lle dicía antes, Claro. eu creo que escoitei, que se facía así tamén. Sí, sí. Pero bueno, ti con... Eu teño oído, pero non a amiga. probara nunca. Bueno, pois a ver Xa lle se dixen que eu tamén quero probar. a ver se cumplimos as expectativas, lo. Sí, home, sí. Ou polo menos nos achegamos a algo. Vamos deixar aí a Xulio rematando de empratar, vamos con Fani, vente. Vente por aquí. Vamos allá. A ver. A ver, que tal está? O guisiño do salmón. Mira. Bueno, eu creo que Que apetitoso puntaza ten. está. E huele que... Oi, E Lola, arrecende ben, Lola dicindo. Que pintaza ten. Hai un sorpaso clarísimo aquí, Que pintaza ten. É como arrecende. E como huele. Como huele, Como huele. Vente, Lola, que chegou o momento de probar. Pasa por aquí, pasa por aquí. A ver como se pon isto, Ponte aquí, que é o teu momento. Lola de Pontecesures, chegou o momento da verdade, podes probar Que probo? Primeiro o que ti salmón. queires, sen presa pero sin pausa, o que ti queires. Primeiro vou probar o Primeiro vou salmón. probar o salmón. Bueno, imos recapitulando ou falando un pouquiño dos pratos que fixemos hoxe no A Voltas co Prato. Por un lado temos ese salmón, ese marmitaco de salmón que fixo a nosa querida Estefanía Colmeiro e polo outro lado a lamprea bordalesa cun toquiño de chocolate. Está rico, Ai, o salmón tá bo. Está rico. Esa lamprea estamos bordalesa cun jodidos. toquiño de chocolate que fixo Xulio Mato.
Lola, Ahora vou presión, probar a lamprea. tensión, temos de todo Ahora. aquí, nervios, no voltas co prato, un Tengo animal apuntado. prehistórico. Está ahora mesmo probando Lola. E Xulio nerviosísimo. No, eu quero que lle guste, non me importa ganar. A ver, ui, que mirada de Mira, Lola. sí, Que mirada de... Espera. Vai repetir Lola, vai probar o No, vai arroz. probar arroz. Lola, estás preparada? Espera. Ai, sí, xa está lista. Mirou, afirmou, voulle coller as maus aos cociñeiros. Lola de Pontecesures. Despois Bueno, de... pois eu dáballe un 10 a cada un. Xa, pero ten que gañar un, así que... Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? A mí gusta a lamprea. ¡Ah, Xulio! ¡Mato coa súa lamprea! Moi ben, non houve sorpresa, parecía que sí, pero non houve sorpresa, Bueno, Lola, moitas grazas. A ver, é a miña debilidade. A súa debilidade, é así. Vale, Señoras e Lola. señores, nos marchamos, queden coa actualidade, queden cora galega. Vémonos mañá, chao.